Túlica que dá gusto e dame fame. Gorka Rodríguez, antes de nada, parabéns por ese título que dicía eu casi nobiliario, non? Moitas grazas. Pois sí, a verdade é que os premios sempre son un orgullo. No, en este caso, pois que te dá visibilidade, que a xente pregunta. Que é un recoñecemento tamén un pouco á traxectoria de toda a tua familia. Eu son a carta xeración, o negocio ten 90 anos, un recoñecemento a toda a familia e o todo o traballo ben feito que venden de atrás. Como se prepara un bo pulpo? Hai que partir dun bo produto. De feito, o traballo máis difícil, o que marca a diferencia é rastrear pulpo de calidade. Sempre hai que procurar coller un macho. Como se detectan os machos? Pois os machos son animais moito máis musculosos, teñen menos pel, a ventosa é máis ou menos regular. O compramos na época de inverno e así nos aseguramos de coller machos fortes, musculosos, que estén pretos. Xa temos escollido o produto, momento de mandalo á pota. Aí está a parte importante tamén do segredo. É o mesmo cocer un pulpo na casa que cocelos aquí nesta aula. Nesta aula normalmente se coce bastante menos tempo que na casa. Canto máis cantidade de pulpo hai, menos tempo de cocción. Aquí canto lle dades? Aquí, por exemplo, lle daríamos menos de 10 minutos. E na casa, se eu teño un pulpo só, canto tempo lle teria que dar nunha pota normal, convencional de casa? Un pulpo como este, de entre 2 e 3 kilos, 2 kilos e medio, 3 kilos e medio, aproximadamente cocelo uns 28 minutos, diría eu, e deixalo de reposo entre mínimo 35-45 minutos. A hora de cortalo, hai a tallada perfecta, hai un tamaño determinado que hai que cumplir? Bueno, eu teño a miña tallada ideal, pero sempre o gusto do cliente. Hai quen lle gusta os rabiños, ou quen lle gusta a parte gorda, que lle cortalo máis grueso, cortalo máis finiño. E logo preparación, os clásicos. Preparación os clásicos, sal, pimentón e aceite. Neste caso nos utilizamos un aceite de oliva virxen extra que non teña moito protagonismo, que sea un pouquiño máis neutro para darlle o protagonismo ao pulpo. No caso do pimentón, evitamos usar un pimentón afumado polo mesmo motivo, para darlle protagonismo ao pulpo. Traballando todos os días con pulpo, ti tes ganas de comer pulpo habitualmente? Eu como pulpo non habitualmente, prefiro comelo máis espaciado para disfrutalo máis. Hoxe é unha ocasión especial, probámolo. Claro.